Parece que foi onte, pero xa transcurriu un ano. Estou a falar dunha das citas clave, unha das citas que todos pasamos algunha vez por a exaltación do viño da Ulla, que se foi transformando, que se foi adaptando aos novos tempos, que sigue con boa saúde, penso que con boa saúde, porque se ven os viños da Ulla, teñen unha fama, exaltalos toda un honor, unha honra. 43 anos de historia ten a festa do viño da Ulla, a festa da exaltación do viño da Ulla, e hoxe que mellor que veu o alcalde, dende Vedra, para convidar a todos os nosos ointes e repasar esa programación que é ampla, que é extensa e que ven cargada de un montón de iniciativas para o disfrute. Carlos Martínez, alcalde do Concello de Vedra, benvido a este estudio novamente. Pois moitísimas gracias, de novo. Pasou un ano, dende que o víamos ali disfrutando co pregoeiro, coas autoridades e con moitísimos veciños, veciñas e forasteiros. E forasteiros, e como dicimos por alá, moitas veces antes. Pasou rápido, sí. E xa estamos nunha nova edición, e sabrás que rápido chega 44. Pois é verdade. E a 50, que debe ser aí memoria para a historia, ese número. Pero eu penso que cada cita ten algo de historia, porque imos a comenzar como chega ata a edición 43, eses inicios, como se foi transformando, como a pandemia mudou moito o xeito de disfrutar desta festa, de disfrutar máis do viño, con unha esencia máis ferial, se cadra, non, alcalde? Bueno, a ver, estas festas comenzaron, imagínate, 43 anos. Cantas festas hai que levan 40 ou 50 anos? Naquele momento, na Galicia, naqueles produtos, sobre todo gastronómicos que tiñan nas zonas, e no noso era o viño da Ulla. Todavía non era subzona, non era Rías Baixas, pero sempre foi unha terra de viños. Entonces, unha serie de veciños, e máis daquela zona de San Miguel de Sarandón, bueno, pois levaron adiante o que é a iniciativa de facer unha festa en torno ao viño da Ulla. Está claro que despois veu un primeiro gran cambio ou fundamentalmente o cambio máis importante, que ademais este ano fanse os 25 anos da declaración da subzona da Ribeira da Ulla, que foi no ano 2000. O sea, 25 xusto. Coincide este ano cos 25 anos. Aquelo foi un antes ou despois, sobre todo, para os viños na nosa comarca. Non só en Vedra, sino para os 8 concellos deste Val do Ulla. Sí. Entón, claro, o declararse oficialmente subzona Ribeira do Ulla dentro de Rías Baixas, está claro que a festa tiña que ir collendo outro cariz, non? Daqueles viños máis da terra, máis locais, como digo, máis, que tiñan o seu aquel, pero non eran eses viños de calidad. Bueno, pois agora mesmo estánse producindo uns viños de moi alta calidad, e efectivamente a festa se tuvo que ir adaptando a ese novo que facer, non? É certo que a pandemia tamén obligounos a diversificar o que son as actividades, e desde fai 3 anos queremos darlle ese marchamo de calidad, porque estamos loitando, que ora é unha marca complicada de conseguir, que é o da Festa de Interés Turístico Galego. Sabemos, ademais, que nós temos un hándicap, que como esta festa do Albariño de Cambados, dentro do que é o mismo tipo de viño, nos dificulta un pouco, pero por eso levamos a uns anos seguides empeñados e ali hai que rodar, que tanto a comisión organizadora da parroquia San Miguel e o Concello estamos pelesando. Digo que os cambios nos últimos 3 anos son evidentes. Por exemplo, se en vez de ser un día xa son 2, xa salón, a parte das jornadas técnicas, que antes era o domingo. Sí, antes era só o domingo, sí. Pero agora mesmo, pois a nivel de lugares onde se fan as actividades, diversificación das actividades, máis días, efectivamente, xa empezou. Pois creo que estamos logrando esa marca de Galicia calidade, non só polo viño, senón pola festa, para lograr esa declaración de interés turístico galego. Bueno, pois o Gallá chegue, 25 anos precisamente que se celebra este ano. Mira, sempre hai algún motivo mayúsculo para acudir e celebrar desa subzona de Rías Baixas. Son 43 anos, decía que hai catas, que hai ponencias, que hai charlas, que hai música, que hai diversión, que hai ocio, que hai baile. Vamos, mistura todo, co viño como protagonista, eso está claro. Efectivamente, e ademais levamos, así como antes se concentraba todo no domingo, e había un determinado tipo de
público, por decirlo de unha maneira, ou unhas horas. É certo que ahora, bueno, primeiro salamos toda a semana que as jornadas técnicas ou a cultura do viño, porque non é só festa, sino que é tamén formación, Claro. ¿no? E iso é moi importante. Pero o feito de prolongar no fin de semana significa que podes ter distintos ambientes musicales, distintos ambientes a hora de que visitantes vas a ter na festa, e eu, home, quen teña tempo de disfrutar do sábado e domingo será genial para eles e para nós. Pero, bueno, pues, por exemplo, este ano o que a música máis tradicional pois faise o sábado a tarde e noite. Entonces é un ambiente diferente ao que se vai a contar o domingo que está a París de Noia. Entonces o sábado, bueno, a parte dos... Pode repasar, porque bueno, a programación é extensa. Pois podemos repasar, pois fixade, bueno, empezamos mañán ás 12 da mañá no lugar no Pazo Vista Alegre, un dos pazos do noso concello, sí, que a sétima cata concurso dos viños das Rías Baixas ao viño da Ribeira do Ulla, non? Que a máis está aberto ao público, a xente pode, se nunca acudeu ao que é un concurso cata, pois pode acudir ali, porque aparte de ser un lugar moi bonito, pois pode ver como se desenrola unha cata. Despois, ás 4 da tarde, hai unha ruta mototurística, por tanto de motos, polos viñedos da Ribeira do Ulla, que o día seguinte haina, pero de coches antigos tamén. E despois, a partir das 6 da tarde, por tanto, queremos que o tempo, que é moi importante, vai nos respetar, porque creo que mañán pola tarde e o domingo é que o que pode trastocar así un pouco. Pero non vai a trastocar, porque aparte vai vir o tempo ideal, o sea, nin moito calor, nin chuvia. É verdad, porque moito sol tamén... Moito sol tamén non é favorable, justamente. E a partir das 6 da tarde onde se abre tanto o que é a mostra dos concellos da subzona Ribeira do Ulla, máis a mostra dos viños de Rías Baixas Ribeira do Ulla. Co cal a xente xa pode pasear e ir probando os viños por ali. Vai haber catas comentadas, tamén, mañá sábado, de 6:30 a 9:30, que tamén poden acudir, e a partir das 7 teremos as food trucks de Galicia Sabamar, patronadas pola Xunta de Galicia, e empezaremos, bueno, que a música tradicional, que a Asociación Cultural San Campio, que a Asociación Cultural Mestre Manuel Gacio, de Boqueixón, co Centro Cultural Pontevella de Teo, e remateremos as 10 cos John Deeres de Rapans, que ahora mismo creo que, vamos, é un grupo punteiro aquí na Galicia, e para os que queran seguir a festa máis adiante, pois teremos a disco móvil Chocolate. Tamén como broche aí. Que interesante, Isto para o sábado. Sí, isto para o sábado. John Deeres, que están arrasando tamén, de Rapans, que estiveron aquí. Bueno, xa fai algún tempo tamén, son espectaculares, están arrasando. Chocolate, disco móvil. Eso é increíble. O sea, eu teño que conocer que cando teñen dito... Arrasando. Eso para o sábado. Para o sábado. E depois chegamos á xornada dominical, domingo 6 de abril. O domingo, que, como digo, ás 11 é cando se fará a ruta dos coches antigos, pero ás 12 é cando abre, digamos, a festa en sí mismo, non? Entonces volves a abrir a mostra dos viños, máis a mostra dos concellos da subzona Ribeira do Ulla. Aí, a partir das 12:30, entre 12:30 e 2:30, teremos tamén unha degustación de produtos gastronómicos dos 8 concellos da Ribeira do Ulla. Ás 12:30 o concerto da Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla. E a partir da 1:15, 1:15, é o acto protocolario de Copregón, a cargo neste ano da recén estrenada recén estrenada non, que se leva un ano, pero da Consellería do Medio Rural, dona María Xosé Gómez Rodríguez, o nomeamento dos novos membros da Orden dos Amigos e Amigas do Viño da Ulla, a entrega dos premios da sétima cata concurso, que aquí fomos evolucionando, e antes o concurso era o sábado, e xa ese día se decían quen ganaba e tal. Ahora vemos que é moito mellor anunciar o ganador o día seguinte. No día seguinte, manter ese impasse, o suspense, justamente. Ben, perfecto. E despois teremos hasta que empeza a París da Noia a 7 da tarde, aparte que a xente pode non só tomar viño, sino un bo pulpo ali no campo da festa, pois teremos a Requinta de Lampai, a Charangos Atrevidos, un grupo tan tradicional como é Cantigas e Marimos, en fin, como digo, hai horas e ambientes para todos os gustos e todos os colores. É verdade. Eso da cata, eu falaba o ano pasado coa vencedora, coa gañadora, con María Manuela, aí, e me dicía que o viño ten
eso de falar, de partillar, tomas un viñiño, invita a conversación, invita a desconectarse das tecnoloxías, e é verdade, non? Con moderación, sempre con moderación, pero ten comunicación o viño. Ten comunicación, O efectivamente. carón do viño hai conversación, hai risa, hai benestar, con moderación. Con moderación. E algo que tamén evolucionou a festa, tamén hai que dicir, unha cosa que mellorou moitísimo. Antigamente, incluso había xente que se excedía e acababa sendo, en algún momento dado, un problema. Hoxe non. Hoxe é unha festa, como diga, hasta familiar, onde a xente pode disfrutar tranquilamente dun vaso de viño. Non pasa absolutamente nada. Claro. E partillar entre amigos. Conto, imagínate, para o alcalde e os concellais, é un fin de semana de moita tralla. E moitas veces di, bueno, vou aquí, a ver se podo marchar. Pero claro, chegas ali, estás cun vaso de viño e atopas realmente a un veciño, ou un amigo, ou un compañeiro do instituto que non vías de fai anos. E cando te das conta, pasaches o día inteiro ali, pero non se fixo para nada largo. Vostedes, as autoridades, proban todos os viños fan unha ronda? Visitamos todas as bodegas. Visitamos todas as bodegas, deixémolo aí. Claro, hai algo de nostalgia. Ben é certo que había excesos. Bueno, estamos falando dun produto con alcohol, evidentemente, dende aquí a recomendación evidentemente, de non conducir, pero hai algo de nostalgia con esas botas que se colgaban e demais. Unha imaxe que foi moi característica durante moitos anos, e, polo tanto, hai algo de nostalgia. Eso, aí se queda, nostalgia. Pero iso é historia. Claro. E a historia móstrase, porque a bota sigue colgada ali. Non se pode beber por ela, porque tamén é certo que a festa é un fin de semana, a festa é un día, a festa é un momento, pero temos que pensar en todo o ano e temos que pensar que o Val da Ulla ten que ser unha terra que ofrezca calidade e temos que vender esa calidade. Entonces, evidentemente, eso conlevou a certos cambios. Dentro desos cambios é que a persona que veña ali a tomar un viño vai tomar un viño de suprema calidade. Polo tanto, esas adegas do Concello, deses outros concellos, seguen boa saúde. Seguen e crecen. E crecen, que é importante. Sí. Porque temos que pensar que para que isto sea o progreso e futuro na nosa terra, na nosa comarca, o ciclo do productivo do viño ten que quedar ali. O sea, temos que cultivalo, temos que cuidalo, temos que recollelo, pero temos que elaboralo e temos que comercializalo dende bodegas da súa zona Ribeira do Ulla. Quedan os pasos adiantes para dar. Tamén quero reivindicar desde aquí que a veces a xente olvídase de que somos Rías Baixas. Entón, nesa ruta Rías Baixas, estando a 10 minutos de Santiago de Compostela, temos que entre todos, e isto digo é competencia e responsabilidade de todos, potenciar esta subzona e facela un lugar máis coñecido non só da Ribeira, da de Rías Baixas, sino da comarca de Santiago de Compostela. Claro, o seu consumo é principalmente en Galicia, non sei se hai exportación, se vostedes ten datos con todo isto que estamos vendo de Trumps e de... Hai exportación, hai exportación. Comentaron que lles preocupa todo o que está ocurrindo. Efectivamente. Hai que pensar se en bodegas máis grandes ou máis pequenas hai exportación, e hai exportación a Estados Unidos. Entón, a xente está moi preocupada. Está moi preocupada porque isto pode provocar que de feito, se paralicen incluso inversións. Entón, esperemos que entre todos seamos capaces de atopar unha solución, de que este homiño de Estados Unidos aterrice como decimos en Galicia, teña sentidiño, porque non só vai a perjudicar o mundo, senón que se van a perjudicar a sí mismos. No que fai referencia ao viño, tamén pode afectar a nosa zona, evidentemente. En fin, así está o mundo a día de hoxe. Por fortuna temos para disfrutar esa exaltación do viño da Ulla, 43 anos, coincidindo con ese aniversario, 25 anos da entrada na subzona de Rías Baixas, que penso que tamén algo para celebrar, con derrapas, con os Yonderes, con París de Noia, con formacións que tocan a terra, entre elas Cantigas e Agarimos, que hai nada, xunto con outras moitas, e xa con actividades previas, con xornadas técnicas que tamén complementan moi ben esa festa, non? A parte máis festiva e máis lúdica, con tempo que acompaña, e cun bo polvo que se pode degustar ali. Efectivamente. Que tamén é tradición.
Ir ali un pulpiño entra de maravilla. Moita tradición e de feito é un dos elementos que moita xente non é que vai a probar o viño, que vai a aproveitar para tomar o pulpo. Que depois que hai algo de viño, pero Que aí tamén algo que fomos mellorando, porque temos que falar do bo e do malo. Entón, antes tamén, o que se queremos promover o viño da uña, tamén facemos que a xente toda que traballa ou que elabora na festa, pois tamén promocione e dé o viño precisamente o Albaño Rías Baixas da zona da Ulla. Pois estaremos por ali, xa o sabe. Sí, non sei. Estaremos por ali cos nosos micros, coas nosas cámaras, celebrando esa festa e meténdonos de cheo na festa para darlle a conocer aos nosos seguidores, aínda que o mellor é disfrutalo en primeira persoa. Graciñas por vir, alcalde, que boa festa, que disfrute, que todo transcurra con normalidade, que iso é o que pretendemos. Efectivamente, pois moitísimas gracias a vos, todo o mundo queda invitado o 5 e 6 de abril, este sábado e domingo, a pasar por San Miguel de Sarandón. A ver, sitio para aparcar, alcalde. Temos sitio para aparcar. Ir con tempo tamén, Hai sitio para aparcar, non hai ningún problema. Pois xa está. Graciñas, alcalde, grazas tamén.